Un choque en cadea na autovía das Rías Baixas, o paso por Melón deixa 5 feridos. É unha das múltiples incidencias provocadas polas fortes nevaradas. Centos de camións continúan atrapados nos accesos a Galicia pola A52 e pola A6. A borrasca Ingrid deixa polo momento máis de 400 incidencias na nosa comunidade. O impacto do temporal deixa tamén fenómenos adversos na costa. Mantense activado o aviso vermello no litoral da provincia da Coruña, onde coincidindo ca preamar da tarde, as ondas chegaron a superar a duna de Riazor, deixando unha imaxe tan bonita como perigosa para os máis imprudentes. O expositor de Galicia en Fitur foi elixido o mellor de todas as comunidades autónomas. Alfonso Rueda afirma que este ano será espectacular pro turismo, apostando pola calidade e a desestacionalización. Galicia apostou en Fitur por unha campaña con rostros coñecidos. Boas noites. Dis que por San Vicente o inverno perde un dente, pero San Vicente foi onte e o inverno morde hoxe máis ca nunca. A Galicia inteira está baixo os efectos da borrasca Ingrid cun forte temporal que se fai notar da costa á montaña. Comezamos pola información de servizo que a situación nas nosas estradas. A provincia de Ourense é a máis castigada agora mesmo. Andrea Otero está a carón da A52 en Xinzo. Adiante, Andrea. Que tal, Pablo? Sí, pois continúan os problemas de circulación na autovía das Rías Baixas na A52 por mor deste intenso temporal de neve. De feito, a Dirección Xeral de Tráfico aínda mantén esa prohibición de circulación de vehículos pesados ata novo aviso. Se falamos das incidencias que se foron rexistrando ao longo desta complicada xornada a nivel meteorolóxico, cabe destacar un camión que esvarou nesta autovía e quedou atravesado impedindo o paso ao seu límite case coa provincia de Ourense. Polo tanto, moita precaución nas estradas porque son xornadas realmente adversas. Polo tanto, é importante non coller o coche se non é estrictamente necesario e informarse do estado das estradas con suficiente antelación. A neve complicou a situación na A52 ao seu paso pola provincia de Ourense. A DXT mantén durante esta xornada a prohibición de circular a camións ata novo aviso en función da evolución do tempo. Temos que embolsar camións porque iso é o peor que nos pode pasar, que un camión se queda atravesado na mitad da estrada, en concreto aquí na autoestrada, corte totalmente a vía, non? He hecho para bajarnos y ya está. Y nadie no sabe nada cuando hay que estar y qué tiempo y todo eso. Nada, no sabe nada. O corte prodúcese desde Zamora, afectando máis de 400 camións que viñan en dirección a Galicia. Máis alá da prohibición aos camións, nalgúns tramos da vía, o paso polos concellos da Mezquita, Agudiña, Ríos e Vilar de Bos, a situación de alerta vermella obrigou o resto de vehículos a circular con cadeas e limitando a velocidade a 30 km por hora. As máquinas quitaneves non daban feito. Cantidad de neve tal ahora mismo que aunque pase unha quitaneve ou non haber tampouco circulación, pois claro, volve a cubrir de seguido. Houbo avisos por vehículos que quedaron inmovilizados e tamén quen dubidou se continuar marcha ante a situación da autovía. Este tempo, ahora estamos hablando con el jefe a ver se podemos seguir ou esperamos aquí ou non sei, de verdad que... A precaución é sempre a mellor opción. Tamén hai centos de camións atrapados na autovía A6 o seu paso pola provincia de Lugo. Non poden circular no tramo que vai entre o Corgo e Pedrafita. Patricia. Sí, están parados nas áreas de servizo onde se verán obrigados a pasar a noite. Ata novo aviso, a DXT prohibiu a circulación de vehículos pesados dende preto da cidade de Lugo en esa área de servizo do Corgo, a última na que podían parar esta tarde. Cando nos pasamos por ali acumulábanse dúcias de camións ali en os arredores porque xa non cabían no aparcadoiro desa área de servizo. Para o resto dos vehículos, para os coches, a A6 si está aberta, pódese circular porque o paso das máquinas quitaneves é constante. Con todo, hai tramos donde se complica. Fixemos ese viaxe esta tarde, comezou a nevar con intensidade en Baralla e para acceder aquí a Pedrafita foi necesario colocarlle as cadeas ao coche. A autovía A6 mantivo a circulación durante toda a xornada, aínda que con acceso restringido para os camións. Primeiro na fronteira de Lugo con León, pero a esta hora a DXT xa proíbe o tráfico de vehículos pesados en todo o tramo que vai de Pedrafita ata o Corgo. Llevo aquí parado desde las 2 de la tarde. ¿Y cal é a previsión? No nos han dicho nada todavía.
Imagínate, me pararon aquí en la Guardia Civil y nos mandaron para aquí al sitio este del área de servicio y nada, estoy aquí esperando a ver si nos dicen que salimos esta noche, pero yo creo que esta noche no vamos a salir tampoco. Creo que no vamos a quedarnos esta noche aquí a dormir. Pero vamos, no lo veo yo muy claro ni muy lógico porque las carreteras están limpias. O sea, la carretera se puede circular perfectamente. Entonces no sé por qué nos tienen parado. A autovía do Noroeste está transitable, pero perigosa o seu paso pola provincia de Lugo. Durante a tarde nevou con intensidade nas zonas máis altas da montaña e houbo que usar cadeas no treito que vai de Noceda a Pedrafita. Pero o paso continuo das máquinas quitaneves garantiu a circulación ao longo de toda a xornada. Están seguido pasando as palas e tal ao largo do día, é moi difícil que as carreteras estén cortadas. Desde as Nogais ata a Coruña, a A6 estivo limpa casi todo o día, aínda que contra a noite empezou a nevar con intensidade á altura de Baralla. Os camioneiros parados pola neve prepáranse para afrontar a noite e a incerteza. Sen saber cando poderán continuar a súa ruta, esperan con resignación e tiran de provisións e de camaradería. Gomeán, Concello do Corgo, provincia de Lugo. Tocou parada obrigada. Nos llegaron aquí, ya ves cómo está el panorama. E a vida segue transcorrendo sen circular. Pues esperamos en el camión y nada más. Hemos estado comiendo en el bar, en mediodía. Nos hemos encontrado muchas veces que no tienes provisiones, no tienes comida y te apañas con algún compañero. Adaptarse ao repentino cambio de plans. Es viernes ya y tocaba hacer el descanso. Pero 45 horas de descanso del tacógrafo y descansar en Madrid y al final lo tengo que hacer aquí. Yo soy de Madrid y no conozco este sitio. Tengo que sacar a la perrita, hacerse sus necesidades y todo eso con sus cosas. Yo llevo un trailer de esto, entonces claro, tengo 2 camas y luego tengo una cuna para la perrita que tengo aquí. Y se duerme bien con calefacción y está muy bien. Está cómodo, lo que pasa es que donde esté uno en su casa no es igual a dormir en un camión, eso es lo primero. Centos de vidas agardando. O temporal está provocando múltiples incidencias. Só entre as 12 do mediodía e as 6 desta tarde, que é o último dato que temos do 112 Galicia, houbo máis de 400 en todo o país, con problemas no interior, pero tamén con aviso vermello na costa da Coruña, por ondas de 8 metros. Nun instante estamos co resto de información sobre a pegada de Ingrid en Galicia. Antes, máis asuntos. Presentación en Fitur da campaña Galicia Calidade. Alfonso Rueda apostou por seguir medrando en captación de turistas con sentidiño, sen obsesionarse cas cifras. La Galicia que, con orgullo, llevaremos más lejos que nunca. Cuando la calidad es un lugar onde calquera é benvido. Así presenta a Xunta a campaña turística para este 2026 que Alfonso Rueda e sector prevén espectacular. Un año en el que vamos a seguir creciendo con sentidiño, sin obsesionarnos con el número, queriendo calidad, que la gente disfrute, que nos conozca durante todo el año, que conozca lugares que todavía están por descubrir. Galicia Calidade como lema e como marca de país que apela a excelencia turística e a unha terra que fai as cousas ben, defende o presidente. Es el cariño que ponemos, el interés en hacer todo desde lo más pequeño a lo más grande, esas empresas punteras que tenemos en Galicia que trabajan en todo el mundo. E como exemplo desa calidade na cultura, Oliver Laxe, que explicou en Fitur o que significa para el Galicia. Raíz, centro, paz, equilibrio, armonía. O de Galicia foi elixido como mellor expositor dunha comunidade autónoma. Falamos agora do accidente de Adamuz. Confírmase que o problema estaba na vía e non nos trens. O informe preliminar da Comisión Técnica que investiga o sinistro apunta a que a vía estaba rota antes de que pasara por ela o tren Irio, o que na práctica pon o foco sobre o Adif, o organismo público encargado de velar polo sistema ferroviario. O presidente do Adif dixo que se a investigación determina unha acción ou omisión pola súa parte como causa do accidente, asumirá as consecuencias. Pola súa banda, o ministro Óscar Puente asegura que non teme polo seu posto.
Si temo que el presidente del Gobierno me pida la dimisión, no lo temo, sinceramente, pero también digo, yo soy una persona nombrada por el presidente del Gobierno y, por tanto, a su disposición, mi puesto está a su disposición siempre, ¿no? Él puede tomar la decisión de cesarme o pedirme que deje el cargo cuando quiera, ¿no? Pero no, sinceramente no estoy preocupado. Precisamente o presidente do Goberno solicita comparecer no Congreso dos Deputados para dar explicacións sobre ese accidente. Faino despois de que o Partido Popular exixixe un pleno extraordinario para dar conta das causas desta traxedia. O PP di que o loito non pode tapar as responsabilidades. Creo que sería muy positivo que todas las administraciones públicas y todas las fuerzas políticas sigamos actuando con altura, con lealtad institucional y con respeto. Es lo que se merecen las víctimas y, sin duda, lo que queremos hacer desde el Gobierno. El duelo no puede ser coartada para la opacidad, porque el duelo no suspende las obligaciones del Gobierno. No hay una versión consistente y solvente. Pasan los días y, lejos de aclararse lo sucedido, todo se ha vuelto más confuso y más contradictorio. Si siempre que el país tiene que afrontar una gran tragedia, si cada vez que crecen los interrogantes el presidente del Gobierno desaparece, entonces ¿para qué está? A investigación do accidente de Adamuz aínda en marcha, o Adif decretou unha reducción de velocidade en varios treitos da rede, un deles en Galicia. Nunha parte do percorrido entre Ourense e Santiago, a velocidade reduciuse ata os 220 km por hora, logo de varios avisos dos maquinistas. Logo do tráxico accidente en Adamuz, o Ministerio de Transportes dita reducir a velocidade do AVE en varias liñas en España, unha delas en Galicia e afecta 28 km entre Ourense e Santiago. Di o Ministerio que son medidas preventivas. Acéptano os socialistas galegos que falan de normalidade. Creemos que dentro das responsabilidades do Goberno, pois o Ministerio estaba avaliando todas as actuacións que sean precisas dentro da normalidade do funcionamento. Non ven normalidade no BNG, que pide garantir a seguridade dos viaxeiros en toda esa vía entre Ourense e Santiago. Se é necesario, subliñan, que se faga unha auditoría. Pero tamén nos preocupa que poda haber unha situación de inseguridade na vía, por lo tanto creo que sería necesario que se audite ben a situación desta vía. Os populares galegos non cuestionan a reducción da velocidade, pero si a falta de confianza que din se está a xerar entre os usuarios. Porque se tome en sí a medida, que pode ser a caída, supoño técnicamente, senón pola permanente falla de información ao respecto, non? Ourense e Santiago son precisamente as estacións de tren con maior número de pasaxeiros en Galicia. Sobre esta limitación de velocidade na liña Ourense-Santiago, o Goberno galego exixe explicacións ao Goberno central. Reclaman un informe sobre o estado da rede e as razóns que levaron a esa reducción da velocidade. Queremos coñecer o estado da nosa rede ferroviaria en Galicia. Queremos coñecer tamén o motivo do porqué desa reducción da velocidade nese tramo de vía de alta velocidade entre Ourense e Santiago de 28 km que nos tivemos que enterar polos medios de comunicación. Queremos saber se isto é unha medida excepcional ou se se adoptou outras veces. Novidades tamén no caso da traxedia de Angrois de 2013. A Audiencia da Coruña absolve o exdirector de Seguridade do Adif. Aínda que non de xeito unánime, o Tribunal revoga parcialmente a decisión inicial do Xulgado de Santiago e exculpa do sucedido a Andrés Cortabitarte. A Audiencia si confirma a condena de 2 anos e medio de prisión por o maquinista do Albia, ao considerar que a causa do descarrilamento foi a súa desatención continuada por manter unha conversa telefónica. No accidente morreron 80 persoas e houbo case 150 feridos. Un novo desprendemento entre as estacións de Blanes e Massanet obrigou a interromper a circulación na R1 de Rodalíes na provincia de Xirona, en Cataluña. Un gran volume de rocas caeu sobre a vía á altura de Tordera. O tren que nese momento circulaba por esa liña non chegou a impactar e puido retroceder ata Blanes cos pasaxeiros que foron recolocados en autobuses. 9:14 minutos, recuperamos neste intre a información sobre o temporal en Galicia. Ás 5:10 da tarde rexistrouse unha colisión múltiple na A52 no quilómetro 266, á altura do concello de Melón, causada pola Sarabia. No accidente víronse implicados 8 vehículos e 5 persoas. Resultaron feridas leves.
Estas imaxes son doutra colisión múltiple na autoestrada AP9, o paso por Santiago. O pedrazo fixo que un furgón perdese o control e acabase batendo contra outros coches. Un dos feridos está na UCI. A xornada comezaba con outro accidente grave en Padrón, o bater un tráiler e un turismo. Os problemas de circulación máis graves concéntrase nas estradas secundarias a estas horas. Hai 80 vías de titularidade provincial en nivel de alerta, das cales dúas están en nivel negro, con prohibición total de circulación no ramal de Cabeza de Manzaneda e noutra vía na zona de Ganade, no concello de Xinzo. En varios destes puntos, efectivos da Garda Civil tiveron que auxiliar conductores atrapados, como amosan as imaxes gravadas no concello de Bande. O traballo das máquinas quitaneves é fundamental para manter as estradas transitables. Hoxe traballaban arreo na nosa comunidade. Cunha nevarada como a de hoxe, o traballo das máquinas quitaneves é o que fai que as aldeas e as vilas non queden incomunicadas. Este camión da Deputación de Ourense traballa arestora en Parada do Sil, pero moi pendentes de onde vire a neve. Dependendo do tempo que vaya vindo, pois a mellor chámanos a media mañá e cambiamos para outra zona. Bueno, estamos segundo a previsión dos encargados que van vendo as carreteras e nos imos indo onde hai previsión. En cuestión de minutos a situación pode complicarse e os coches quedaren atrapados. Teñen que ser rápidos para evitar que a neve cubra o firme. Aquí, puxella para arriba e para baixo. Aquí regulamos máis para a izquierda, máis para a dereita. E aquí, os metros de carretera. Temos carreteras estreitas cunha pasada, que a cuchilla colle 3 metros e pico, entón chegamos. Si a carretera é un pouco máis ancha, vamos por un lado e volvemos por outro. Garantir a seguridade do tráfico é o máis importante. Para un coche normal é difícil porque patina e non andan, pero no quitaneves pode nevar moito máis que damos quitado. Temos moito margen de cuchilla para quitar neve. A Arestora traballan para despexar as estradas ourensás outros 8 camións quitaneves da Deputación máis maquinaria e vehículos de apoio, ademais 10 quitaneves da Xunta e 22 de Fomento. A estes hai que sumarlles cos que contan os concellos de montaña. A estas horas falase de preto de 1000 camións paralizados nas nosas estradas. Solo en Galicia a prohibición de circular mantén paradas mercadorías que han entrar ou salir da nosa comunidade. A patronal alerta de que se pode producir desabastecemento e pide que poidan circular os produtos de primeira necesidade. Nesta distribuidora do Porriño teñen alimentos almacenados que lles permitirían abastecer tendas ou bares durante varios días. É un estocaxe aproximado para uns 30 días. Salvo en algún produto en concreto que podría haber falta porque non polas datas de caducidade non nos dá tempo a telo. Pero en principio, tendo en conta que os produtos teñen moita caducidade, pois son 30 días, 35 días. O problema pode aparecer en produtos frescos que impiden almacenalos tempo. O problema pode estar aí, a mellor nos produtos, nas empresas distribuidoras de produtos de alimentación, de froita, peixe, todo que sea moi fresco e que caduque dun día para outro. Polo momento falan de atraso na recepción de mercancías e fan un chamamento a non facer un acopio innecesario de alimentos. Por ahora está todo bien. Sí, no hay problema. Podríamos llegar a quedarnos sin esos productos frescos, pero por ahora no tuvimos problema. A Asociación Española de Distribuidores, Autoservizos e Supermercados considera que para los camións antes de que nevase fixo que perdesen horas de reparto ás tendas. Din que foi unha medida desproporcionada e piden que se priorice a circulación de camións con produtos de primeira necesidade. Pois malia estes mensaxes, as noticias dos camións parados por mor da neve, moitos deles con mercadorías fixo que moita xente acudira ás superficies ante o medo a un desabastecemento. Nalgúns deles vivíronse imaxes insólitas, como neste vídeo dun usuario dun supermercado onde poden ver os estantes prácticamente baleiros. A situación trouxo o recordo momentos propios da pandemia. Sobre todo que frescos e fruta e carne están as estanterías completamente baleiras. Eu vin por varias cousas e só non levo, nin había naranxa, nin había zanahorias, nin prácticamente nada. Que na froita había moi pouquiñas cousas. Na carne non había nada, só había 2 ou 3 carne de ternera, do resto non había casi nada, todo vacío. Malia todas as dificultades para circular, hai servizos que non se poden deter, como a atención nos centros de saúde ou o servizo de axuda no fogar. A neve cobre a casa consistorial de Monte de Ramo e dentro o alcalde prácticamente a única persoa que atopamos. O rexistro e a administración xeral dixenlle, son traballadores que non son daqui e pediñes que non viñeran.
A dificultade para manter limpas as estradas cando non para de nevar levounos tamén a suspender o servizo de axuda a domicilio. Se é unha situación excepcional, pois son decisións excepcionales. Non paga a pena andarse arriesgando na carretera. Falouse cos usuarios. A situación repítese noutros concellos do Macizo Central e tamén na montaña oriental como o Concello da Veiga. O servicio de axuda no fogar neste momento ten difícil cobertura, non obstante a planificación fai que onte, por exemplo, cubriramos prácticamente a todas as persoas que tiñamos que asistir. Tamén tivo dificultades o persoal sanitario para chegar aos centros de saúde. En Chandrexa de Queixa só había enfermeira e derivaron as urxencias a Castro Caldelas. En caso de precisar atención sanitaria, sempre primeiro contacto telefónico. En caso de que salgamos ao exterior, sempre con bo calzado, abrigados. Tamén hai problemas co transporte de medicamentos. O da mañá hoxe xa seguro que non ven. E o da tarde pois xa veremos. O da mañá xa non ven, que xa tiña que haber estado aquí. Agardan volver canto antes á normalidade. Moitos problemas, como ven, no interior. No mar, a borrasca tamén está a deixar un forte temporal. A provincia da Coruña está en aviso vermello por mar de fondo. Na cidade, coincidindo ca preamar da tarde, as ondas chegaron a superar a duna de Riazor. Ante a expectación xerada, a policía local acordou a zona da Coraza do Orzán. Non foi preciso cortar o paseo. En Punta Lagosteira rexistráronse ondas de máis de 5 metros con picos máximos de case 8 metros de altura. Outra imaxe que nos deixa o temporal na cidade da Coruña é a dos estragos no aparcadoiro do Hospital do Choaco. Os fortes refachos de Ingrid levantaron varias pranchas do tellado. Os vehículos que estaban estacionados na parte superior tamén resultaron danados. Máis asuntos deste día. En Santiago desaloxaron sen incidentes un centro social ocupado na zona histórica. Os ocupas xa sacaran as súas pertenzas nas últimas horas, pero despregouse igualmente un dispositivo de antidisturbios en previsión do que puidera pasar, xa que un cento de persoas concentráronse en contra do desaloxo. Os propietarios do edificio, 3 particulares da cidade, buscan agora como evitar unha terceira ocupación do inmóvel. O Complexo Hospitalario Universitario da Coruña é o mellor hospital de Galicia e está no top 20 dos mellores de España. É o que se desprende do último monitor de reputación sanitaria elaborado por a consultora Compro. O CHOAC sitúase no posto 18 entre máis de 700 centros sanitarios do país e destaca sobre todo no servizo de rehabilitación, farmacia hospitalaria, microbioloxía e oncoloxía. A Real Academia de Medicina inaugurou esta tarde o seu curso académico 2026 na Coruña e faino ca entrega dos seus premios anuais a profesionais da saúde nun acto ao que asistiu o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño e tamén o doutor David Suárez Quintanilla. Os galardoados salientan pola excelencia profesional, o compromiso ético e a súa contribución ao avance da medicina e a divulgación científica, valores que abandeira a Academia desde a súa creación en 1734. A taxa de emprendemento en Galicia roza o 4%, lixeiramente por baixo da media nacional, que é dos 6%. Entre as principais dificultades á hora de emprender, o financiamento ou constituir os equipos de traballo nun momento de falta de persoal. Son as conclusións dun ensaio editado pola Universidade Intercontinental da Empresa. Pero tamén apostamos por promover que los estudiantes cultiven una mentalidad basada en la creatividad, la curiosidad, la resiliencia, la capacidad de riesgo, entre otras competencias, preparándolos para el futuro inmediato. Noite moi especial no lugar ca homenaxe a unha figura imprescindible como é Xosé Manuel Piñeiro. Hola, compañeros, boa noite. Querido Pablo, moi boas noites. Efectivamente, o día 21 de xaneiro cumpriuse un ano do falecemento de Xosé Manuel Piñeiro e hoxe 23 coa súa mamá en directo. Un aplauso grande para a Rosiña. Recordaremos a gran figura de Xosé Manuel Piñeiro. Ángeles, a súa irmá, as súas sobriñas Elena e Lucía. Unha festa esta noite, Aitana. Home, que ademais ímolo facer con grandes compañeiros e profesionais desta casa como son pois Pili Pampín, Roberto Vilar, Touriñán, xente que quería moitísimo como nós. Paco Lodé. Bueno, temos cantidade de xente. Veña, Pablo, preparados aquí. Xornada moi difícil en toda a comunidade e aínda queda unha parte moi complicada que é a noite. Lembren, moitísima precaución, minimicen os desplazamentos por estrada e non se acheguen ao mar, en definitiva, sentidiño. Que teñan unha feliz fin de semana.